Hoxe xuntámonos aquí para denunciar o abandono do Barrio do Cura, para reivindicar e reclamar tamén a conservación da antiga horta do convento de San Francisco do Herbés. Un espacio que desde 2011 un grupo de veciños e activistas estamos recuperando para uso da veciñanza. A nosa proposta é que o Concello replantee o planeamento urbanístico que hai para que sexa moito máis respetuoso co patrimonio. Lembremos que se están descatalogando elementos que estaban protexidos no pepri do casco vello, vais a demoler 50 e pico vivendas inmobles dos 60 que hai, vais a abrir unha rúa que vai a traer o tráfico hasta xustamente aquí, a Oliveira, e nos reivindicamos que se converta iso nun xardín público, nun espacio verde para disfruto da cidadanía, sería o xardín histórico do casco vello. Lembremos que esa é a antiga horta do convento de San Francisco do Herbés, que dende o século XII se leva cultivando para uso da veciñanza. E nada, hoxe é o primeiro día desta loita que esperemos que se prolongue moito máis.